Rexeitamos a brutalidade represiva do Estado español que se evidencia na sentenza ditada onte contra 4 independentistas galegos. Condenalos a penas de 10 e 18 anos de prisión é unha barbaridade represiva dun punto de vista democrático perpetrada por un tribunal que carece das máis mínimas garantías xurídicas exisíveis e realiza xulgamentos políticos. É significativa esta contundencia penal contra quen defende un lexítimo ideario político. En cuanto ladróns de garabata, corruptos, saqueadores do horario público, incendiarios organizados, etc., se moven a vontade. Segundo, a criación xurídica por parte da Audiencia Nacional dunha suposta organización terrorista a operar na Galiza é, en maus dun Estado obsesionado coa súa propia integridade territorial e coa criminalización e perseguición dos procesos soberanistas, un instrumento represivo de primeira orde que levanta a veda para criminalizar e penalizar organizacións sociais e políticas de carácter nacionalista. Contradí as explicacións dadas polas persoas condenadas durante o xulgamento e é contraria ao sentir absolutamente maioritario da sociedade galega. A vosa vida é de calabozo, recoñezo. Non somos nada, ou un sen outro, recoñezo. Isto é o calabozo. Comezo, solles falta levar tutu. Terceiro, avaliamos que esta sentenza, que evidencia o triunfo das teses máis regresivas para unha abordaxe en termos penais e policiais das posicións soberanistas, é unha sentenza política e pretende abrir as portas para a criminalización das persoas e organizacións que reivindicamos lexíticamente a soberanía nacional do noso país e a solidaridade coas persoas presas. Con esta sentenza, encontrámonos ante a importación para Galiza da antidemocrática Lei de Partidos. Rima que non fallou, as tirou como un yo-yo. Eu creo que toleou, perdeu brasa nese show. Ei, que pasa? E a peña dixo. Cuarto, hoxe a solidaridade, por cima de siglas e diferenzas políticas e ideolóxicas, é unha obrigación de calquer demócrata frente a un Estado corrupto e antidemocrático que avanza nun proceso constante de fascistización. Suscreben a nova Irmandade Nacionalista, Adiante, Agrupación de Montaña Augas Limpas, Asemblea da Mociada Independentista, Bloque Nacionalista Galego, Briga, Candidatura do Pobo, Causa Galiza, CEIBAR Organismo Popular Antirrepresivo, Central Unitaria de Traballadores, Confederación Intersindical Galega, Confederación Nacional do Traballo Compostela, Comités, Esquerda Unida, Federación Rural Galega, Frente Popular Galega, Galiza Nova, ISCA, Liga Estudantil Galega, Mulleres Galegas en Resistencia, Movimento Galego Socialismo, Nos Unidade Popular, Partido Comunista do Pobo Galego, Que Volten Pra Casa e Mais Silveira. Solidar!